Muy buena. ¡Hombre, Lisardo! Doctor Ballino. ¿Qué pasa, amigo? ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Cómo está? Muy bien. Muy bien, alégrome. Fenomenal. Alégrome. Mejor que nunca. Sí. Estou feliz. Muy bien, alégrome que esté muy bien. Contento. Muy bien. Tengo el corazón contento, el corazón contento, lleno de alegría. Tengo el corazón contento desde aquel momento en que llegaste a mí. Vale, hombre, vale, Lisardo. Vale, hombre, vale. Ay. Ya está. Ay, ¿Qué fai? que estou de maravilla, que estou... Muy bien, mira como estou, mire. 1, 2, Ya. 3, 4... ¡Está fuerte! Hasta Ay, allí- si non habería... Está fuerte que hasta rompe as costuras, Lisardo. Algo debería... Fixo aí unha ventilación. É que estou como un touro, doutor. Xa. Estou, mira pa aquí, Sí, no, ves, como cando fun leñador alá. ¿Tanto foi? Leñador. Leñador. Ostras, pues nunca me contó que usted fuera leñador. Fun leñador Pero, muchísimos anos. Pero, por Finlandia ou Noruega, ou por aí que hai moito árbol, non? De leñador. Non, carai. Non. Eu estuve no Sahara. No Sáhara. Estás no Sáhara, animal. Sí. O Sáhara é un desierto, aí non hai nada, está todo barrido. Home. É un desierto agora. Desde que paseo por ali que non deixei un piñeiro de pé. Venga. Por que tiña un machado bellota? Sí, veña. Palazo piñeiro ao chao. Bueno, moi ben, vale. Chamábame Lisardo, a procesadora humana. Venga. Cuidado. Pero mire, se está tan ben, como di que está tan ben, a que pode saber a que ven a consulta. Carallo, veño porque tiña unha cita, entende? Ai, E unha que- cita non se pode perder. No, Eso no. ven na primeira páxina do manual do xubilao. Tes unha cita, non vas perder. O que? Un manual do jubilado? Claro. Ostras, non te que comprar ese tomo, eu que non sei. Tiña unha cita que a debín pedir alá polo mes de agosto do ano pasado. Aí- Porque notei Sí. que me estaba caendo algo o pelo por aquí. E a mellor non foi a cousa. Sí, a cousa... A solución vexolle difícil, Lisardo, se é iso o problema, E dixen que eu por vou ir, hai unha cita, hai que aproveitala ou non. Cando temos unha cita, na vas perder. Hombre. O traballiño que custa agora conseguir un volante, Xa. calquera perde unha cita. O volante. Que? Lisardo, Que? o do volante está usted un pouco anticuado, home. Como? A ver, ahora as citas pídense por internet. Chaparrachá. Sí. Chaparracha, a ver. Internet. Vamos a ver, eu entendo que nos seus tempos non había internet. Claro que sí, como non. Como que sí? Pero vamos a ver, estáme dicindo que nos seus tempos xa había internet. Claro. Pero usted quere me vacilar, Lisardo. Nos seus tempos non había internet, a ver, non me viña con Que pandeirada. sí. Que non. Que sí. Que non. Que sí. Que no. Que nunca te decides. Vamos a ver, pero toca un cachondeo, isto é unha festa ou que é isto? Isto que é? Isto é unha consulta, me poñes en serio. Oye, nos seus tempos non había internet, non veña aquí contándonos milongas. Pois eu dixolle que sí. Veña, digo que non. Pois apastolle 5 euros. 5 euros. Sí. Bueno, pues veña, 5 euros, veña, ala. 5 euros. 5 euros e os pantalóns. Como? 5 euros e os pantalóns. Que pantalóns? O que perda, quita o pantalón e dallo outro. Aquí. Aquí sí era o que problema hai. Home, pero... Que vistes unhas pernas Xa, peludas. pero Lisardo, aquí... Aquí que? Bueno, veña, Veña. va. Vale. Apostado. 5 euros e o pantalón. 5 euros e o pantalón. Ola, pois ahora demóstreme que había internet nos seus tempos. A ver, veña. Caco no precio da gasolina. Usted non é máis parvo porque o día non é máis largo. Pero que vamos a ver. Vamos a ver. Para que insulta, non fai falta insultar. Usted faloume dos meus tempos. Sí, dos seus tempos. Pois os meus tempos son agora, carallo. Estou vivo, é verdade ou non? Vamos a ver, Pero... porque esteamos jubilados. Somos xente como a outra, carallo, Estamos jubilados, pero os nosos tempos son agora. Meu, ou que? Lisardo, querido amigo, Que? efectivamente pilloume. Pilleino porque estaba sentado, que eu correr non corro moito. Non corro moito. Pois sí, señor, pois ten razón. Home. Engañoume como un tonto, é verdade que sí? No, eu non o engañei, usted se viña así da casa, non? Bueno, pois nada, perdiga a apuesta. Perdeu. Perdiga a apuesta, escoite, eu son un home pagador. Son un home pagador, non como outros. Aí ten os 5 euros.
Aí está, para que vexa. Pa dúas chiquitas. Unha apuesta faise, se se perde, hai que pagala ou non. As apuestas pagas. Así que nada, aí está. Que? Agora o pantalón. Home, Como que? a ver, o do pantalón sería unha broma. Como sacar o pantalón? Venga, Quito o pantalón no, agora Lizardo, mesmo. Lizardo, no. Pero, Teño esta xente toda... O pantalón xogámolo. É certo ou non? a ver, pero, Saco Lizardo, saco pantalón que Lizardo, lle no, meto, espera, home, pero como vou sacar os pantalones aquí? Pois xa que o desabrochando é baixando para Pero, baixo. coño, Como carallo diante da vai. xente toda, como vou andar No, sempre? espera, veña para aquí. No, veña, home, veña que pa' fai? aquí, Que me ven todos. Veña Que para fai, aquí, home, coño. Lizardo? A ver. Poñase Pero, onde o home, vexa. pero... Que pasa? Pero non fai falta estar aquí. Quito o pantalón, Ainda hai que ir, home. que non teño toda... Xa teño eu mal de usted. Joder, pero... Home, pero... Hostia. Pero, por favor, home. Ai, Que pasa? os calcetís son da moda. Eran do rapaz, eu que había lavado na Xa, casa, non había outra trae para cá o pantalón que... Lizardo, home. Con a apurada. Que... Bueno, pues foi un placer. No, sí. pero, a ver, xa está a broma, veña, demos pantalóns. Lizardo. Os pantalóns son, non sei, perdeunos. Anei, non sei, os pantalóns son meus. Pero goste non lle valen, que eu son máis alto que este e vanlle arrastrar, home. Hostia, Fernando Romay e Torrebruno, non te jode. Pero non me deixe aquí tío un pantalón, Lizardo. Veña, A ver, é boa tela. Home, son de... Compramos a muller no Corte O Inglés. mellor queda un chisquiño largo na perna. Pero dijo yo a Generosa, e recóllelle mal ao fondo. E como nuevos, Generosa cose moi ben. Sí. Ás veces cose para fora. Ah, pois pues é un programa, Marcho que teño que marchar. Home, Lizardo, me deixe aquí así, Nada, coño, home. pero... Bueno. Pare, por Dios. pasou? A ver, teño compasión, como... Pero vamos a ver, vou ir así para casa. Oxe, non vai frío, Xa, pero que lle digo á muller? Como lle explico á muller isto, coño? Pois mire, díxalle que os perdeu, que total non lle conta mentira ninguna. Eu marcho que deixei unha pota ao lume. Xa. Alá, travernos. A culpa se a niña hacer tratos con usted, a ver. Oye, increíble. Perdón que pase por diante. Increíble, É que por atrás vou mal.